Bo día, un saúdo para todos aqueles que nos escoitades dende Radio Filispín e hoxe temos o placer de ter a compañía de Amir Ismail pa falar de Palestina e falar tamén dun proxecto que nos pode xa directamente explicar, un proxecto que se trata de que a nosa sanidade, de que todos aqueles que traballades neste servicio público tamén botedes unha man de solidaridade co pobo palestino. Muchas gracias por la invitación. Invitarme a mí personalmente y representante también de la plataforma Sanidade Galega con Palestina e tamén Ferrol con Palestina. A verdade é un proxecto moi bueno e que a mí personalmente me satisface enormemente, porque fue una idea que salió de mis compañeros, los compañeros médicos, enfermeras, la parte sanitaria, para, en principio, eso, denunciar el genocidio que está sufriendo Gaza, el pueblo de Gaza, a manos de los judíos sionistas, intentar de alguna manera visibilizarlo a la sociedad en general. E non sei como valorarías este proxecto, ahora xa ten un tempo rodando en un contexto no que o Estado español en certa medida ten certa complicidade tamén cas estruturas militares e políticas que están cometendo este xenocidio contra Palestina. Non sei se realmente a población e tamén os profesionais están dando mostras de que na Galiza realmente existe un sentimento solidario. Non sei como valorarías este comezo deste proxecto solidario. Lo valoro eso muy positivamente, desde luego, porque es un sentimiento humanitario, humano, porque la gente normal, la gente de la calle, los compañeros, y ven que el gobierno de España, no se mueve lo suficientemente como para parar este genocidio, porque ya llevamos a esas alturas 2 años desde que empezó eso y como vemos en los medios de comunicación, ya es un genocidio televisado y eso no se acaba de parar, porque todos los días 50, 50, 200, ya van más de 65.000 palestinos muertos, asesinados a manos del ejército judío sionista, con la complicidad de la Unión Europea, con la complicidad, por supuesto, de el gobierno de los Estados Unidos, a Trump antes. Entonces, este sentimiento que sale de los compañeros de la sanidad gallega, para mí es un sentimiento muy positivo. Intentamos visibilizar a la gente en general, porque la gente en general parece que los medios de comunicación habituales no es con el como estamos, que estamos nosotros, gracias a Dios, visibilizando el genocidio, denunciando el genocidio y denunciando todas aquellas instituciones que apoyan al Estado sionista terrorista de Israel, pues queremos visibilizar lo que están haciendo los sionistas, porque lo que están haciendo es asesinar a la población civil de Gaza, que no tiene nada que ver con lo que pasó el 7 de octubre. Como digo yo, si quiere el ejército judío sionista luchar contra Hamas, que luche contra Hamas, pero que no luche contra la población civil, que no destruya hospitales, que no destruye colegios, que no destruya las iglesias, que no destruya los campos de refugiados, donde va la gente que no tiene ni comer ni beber. Entonces, Plataforma Sanidade con Palestina, pues salimos aquí para visibilizar, para denunciar todas aquellas empresas que colaboran con el gobierno de Israel, el gobierno sionista terrorista de Israel, porque todo lo que podemos comprar nosotros, por ejemplo, en las farmacias, los medicamentos, antibióticos, todos los tipos, intentamos visibilizar a la gente, que la gente en general que haga un boicot a todos esos productos para no beneficiar al gobierno de Israel. Y en nuestro día a día, en las consultas, en los centros de salud, los hospitales, pues denunciarlo, visibilizarlo, porque los medios de comunicación habituales, lo que iba a decir al principio, pues manipulan tanto la información que alguna gente incluso dudan, lo que hablamos, dudan que hay genocidio en Gaza. Pues parece que alguna gente quedas con la idea de que no pasa nada, en Gaza no pasa nada. Israel tiene el derecho a la defensa, lo que dijo el otro día Pedro. No, eso no se llama Pedro Sánchez. Dijo, no es un derecho ya a la defensa, eso ya es un genocidio, es asesinar por asesinar. Y no solo en Gaza, también hay que recordar la población civil también en Cisjordania, porque los colonos judíos en Cisjordania también están matando, masacrando a los palestinos de Cisjordania, y no tenemos que olvidar a Cisjordania, por supuesto. Entonces, nuestra labor de la sanidade galega con Palestina, pues eso, denunciar e boicotear todos aquellos productos sanitarios que podemos comprar. Tenemos que buscar alternativas, que las hay alternativas, en vez de tomar ese medicamento, pues me quiero tomar el otro. Tenemos la empresa Teva, Teva, entonces uno de los medicamentos, todos los medicamentos que terminan en Teva, genéricos de Teva, hay que bloquearlos totalmente. No queremos Teva. O sea, una cosa así. Imagino o que pedides principalmente esto, unha ruptura con todas esas farmacéuticas que realmente teñen presenza, especialmente na Galiza, en todo o continente europeo. Tamén imagino que estades en contra das relacións que poden ter económicas, tamén universitarias, científicas, con todas as institucións israelís. Non sei se a xente é consciente realmente da implantación que teñen todos eses tentáculos do ente sionista na Galiza e na nosa vida diaria. Imagino que moita xente, ahora que me estás facendo mención a estes medicamentos, non se pararía a pensar que deste xeito estamos financiando a un goberno que está cometendo un xenocidio contra a poboación palestina, algo que no noso día a día moitos podemos pasar inadvertido ese pequeno detalle, pero no que temos que poñer o foco, pero tamén as universidades, o ámbito científico, son moitos os tentáculos que se poden sinalar. Moitos os tentáculos, desde logo, do sionismo no sistema sanitario, o sistema universitario, non nos damos conta, pero o poder económico es tremendo. Lémbrome o ano pasado que vamos facer unas charlas como esta a nivel en la Universidade da Coruña, e nos encontramos que algún directivo da universidade dicía que es que si cortamos as relacións co goberno de Israel ou cos universidades de Israel, como que os bancos nos quitan a ayuda. Esas son ayudas non sei, millonarias, pero miles de euros que nos o que o goberno de Israel o sionismo en general, non só o sionismo, pero o sea, el sionismo directamente, pero las empresas relacionadas co sionismo que apoian as universidades, entonces, de todas maneiras, tenemos que ser conscientes de que si seguimos con esa relación con esas empresas, estamos favoreciendo el genocidio y no estamos parando al gobierno al gobierno de Israel en su afán de aniquilar el pueblo palestino. Entonces tenemos que buscar todas aquellas empresas que ayudan al sionismo, colaboran con el sionismo y intentar el boicot. Por ejemplo, tenemos ahora recientemente o tan fresco la Vuelta Ciclista de España, ¿no? Que el responsable del equipo ciclista del equipo israelí es amigo íntimo de Netanyahu y está como orgulloso del genocidio, lo que está haciendo Netanyahu. Entonces, lo que queremos o pedimos a la población general o a la organización de la Vuelta Ciclista, pues cortar las relaciones o echar el equipo de Israel de la Vuelta Ciclista, como han hecho, por ejemplo, con los equipos rusos por su invasión a Ucrania, pero no podemos más. Entonces, el sionismo está metido en todos los ámbitos de la sociedad. También hay varios equipos de fútbol, hay mucho capital sionista, aparte de la universidad y aparte de lo de la medicina. Entonces tenemos que ir, como yo digo, descubrir a los sionistas e intentar al menos apartarlos o no ayudarlos para no ayudar al Estado sionista terrorista de Israel, liderado por Netanyahu y con Ben-Gvir, Smotrich, todo el gobierno genocida de Israel y todos sus aliados de occidentales, europeos y árabes, musulmanes, y el gobierno de Canadá, el gobierno del Reino Unido y principalmente, por supuesto, Trump y toda su administración. Existen exemplos claros como que estás a citar da Volta Ciclista a España, tamén na Euroliga vemos a participación de equipos israelís, Eurovisión, casos que parecen. Mediáticos que logran traspasar esa pequena cortina de fume co que o sionismo intenta tapar as súas incidencias nas nosas vidas, pero tamén falabas de ámbitos quizáis máis desconocidos para moitos de nós, como poden ser eses congresos universitarios, imaxino tamén congresos médicos, no que vemos casos no que existe unha clara presión, incluso unha censura para todos aqueles que levantan a voz contra o ente sionista. Non sei se neste caso, á hora de marchar adiante con esta iniciativa solidaria, no eido sanitario existiu tamén esa presión, se notáchedes que moita xente tiña incluso, por que non falar, medo ás posibles represalias que en solo galego pode ter o sionismo. É dicir, non é unha sombra que non chegue tamén aos nosos traballos e ás nosas vidas. Sí, desde logo, o medo está alí, o medo está alí por medo ás represalias, pero o que estamos comprometidos coa causa palestina, os compañeiros que apoyan al pueblo palestino y contra el genocidio, yo desde luego son gente muy valiente, son gente muy humana que sale de ellos mismos y no temen a las represalias, aunque están ahí las represalias a escondidas. De momento no hemos no sabemos de momento de ninguna represalia oficial contra los que apoyamos al pueblo palestino, los que estamos en contra del genocidio, no estamos. Queremos llegar a todas partes, incluso a nivel del Colegio Oficial de Médicos, a nivel estatal, a nivel de Madrid, también se ha hecho una declaración oficial apoyando al pueblo palestino y condenando el genocidio del pueblo musulmán palestino, y que también en presencia de testigos presenciales que han estado en Gaza viendo cómo el ejército judío de Israel asesinaba a niños, a mujeres, a enfermos, estando gente civil, no armada, y viendo ellos cómo el desastre entrar allí en el medio del hospital, en la plaza del hospital, y asesinar a los pacientes. Imagino que esas imáxenes que se veron desde os primeiros días desta operación militar totalmente desmedida, convertida xa en xenocidio, esas imáxenes que víades dos hospitais como obxectivos prioritarios. Lembremos que nos primeiros días uns dos obxectivos do ente sionista foron as universidades e os hospitais, algo que non ten parangón ningún cunha operación militar de resposta contra outra fronte armada. Non sei que se sinte cando un tendo como profesión, como vocación, salvar vidas, ve que o primeiro que fai esta barbarie é atentar contra aqueles que traballan precisamente para salvar vidas. Vale, pois isto unha cousa máis o que demuestra o principal objetivo do que está haciendo el Estado de Israel, el Estado sionista genocida de Israel, es el genocidio del pueblo palestino, asesinar a la gente joven, expulsar a la gente civil de sus casas. No solo no es una guerra contra Hamas, contra el movimiento de Islámica, de resistencia islámica en Palestina, no, es contra las personas normales, la gente civil. Ya lo han dicho Netanyahu en los primeros días cuando empezó el desastre, cuando empezó el genocidio, lo tengo que decir aquí, Netanyahu evocó algún versículo del Torá que somos los palestinos, nos equipararon a los Amalek, que vienen en el Torá, son los Amalek, son los enemigos del pueblo de Israel, pero de hace antaño, o sea, no es de... Y entonces que tienen que acabar con los Amalek para inventar a su pueblo, ayuda a convencer a los soldados, a la sociedad también. Somos los Amalek y hay que acabar con las mujeres, con los hombres, con los niños, con los lactantes, con los asnos, con los burros. Bien, eso son su... Hay un versículo en el Torá con esas frases y es lo primero que dijo Netanyahu los primeros días de cuando estaba preparando la invasión o el genocidio de Gaza. Evocó eso, somos los Amalek, y os acordáis que a los palestinos nos llamaron bestias y no somos humanos, no somos seres humanos, somos animales, o sea, animales con respecto a los animales. Que nosotros como somos, que hay que acabar con los palestinos de Gaza. Entonces, ¿qué empezó? Todos mentira. Empezaron con los hospitales, a decir, los túneles de Hamas están debajo de los hospitales. Los túneles de Hamas. Están debajo de las escuelas, los túneles de Hamás están, o sea, es mentira tras mentira tras mentira. Hasta el Estado de Israel está hecho sobre mentiras y sobre mentiras. Lo que hablamos, el Estado de Israel no es más que un invento de la ONU. Que la ONU, el Estado de Israel se ha creado por una resolución de la ONU del 29 de noviembre de 1947. La ONU hizo una partición de Palestina a petición del Reino Unido. Estaba Palestina bajo el mandato del Reino Unido y hizo partición de Palestina en dos estados. Y siempre diciendo que Israel era la tierra del pueblo elegido, ni elegido. Eso son cosas de los israelitas, del sionismo, el movimiento sionista, pero son mentira tras mentira tras mentira. Y que empezaron, cuando empezaron con Gaza, el ataque a Gaza, empezaron desconectando la electricidad, las corrientes, las tomas de oxígeno a los hospitales, a los recién nacidos, a los prematuros del hospital de Nasser en Gaza, el hospital Al-Shefa, donde yo vivo, mi familia vive en el hospital de Gaza, y lo primero que han hecho, entrar al hospital de Al-Shefa, ahí donde estaban los aparatos de resonancia magnética, los aparatos de TAC, decían los Hamás estaban escondidos allí, inventando pruebas y pruebas, están aquí las paredes, que ahí estaban Hamás, no había ni Hamás, ni buscando los rehenes, que no, hasta ahora que no las encontraron, pero son mentira tras mentira tras mentira. Lo que querían es aniquilar y acabar con el sistema sanitario del pueblo de Gaza. Y es lo que están haciendo ahora. Algo curioso que a día de hoxe siguen dicindo que os poucos edificios que quedan en pé alí sí que está escondido Hamás, imagino que así que non quede pedra sobre pedra encontraran un novo obxectivo, e ti facías mención precisamente a que é a ONU a que propicia a creación do Estado sionista, e a día de hoxe tamén consideran a ONU como un inimigo, un aliado de Hamás, é dicir, é unha búsqueda constante de buscar inimigos en todo aquel xa non que se opoña ao seu proxecto do Gran Israel, sino calquera que poda dicir algo en contra, por mínimo que sexa. E nos obxectivos que nos facías mención, unha das grandes formas de actuar contra este ente sionista é deixar de prescribir os seus medicamentos. Non sei como é a súa praxe real no día a día de aqueles que nos están contando, aqueles todos esos doutores que se poidan sumar a esta iniciativa. Non sei como se aplicaría, se nos podes explicar un pouquiño isto. Visibilizando el genocidio de Gaza, los medios de comunicación ahora lo están también haciendo, pero la población general hay gente que no se da cuenta que se está haciendo, está habiendo un genocidio en Gaza, visibilizando e intentar no prescribir todos esos medicamentos, diciéndole a la gente, a los pacientes, pues este sí, este no, buscar alternativa y hablarle del tema de Gaza. Y hablarle del tema del genocidio, los niños, la hambruna en Gaza, que tenemos ahora la ONU declaró ya el estado de la hambruna en Gaza, pero ningún país está haciendo un papel activo para evitar esta hambruna, porque en Gaza los camiones de ayuda humanitaria están en colas, miles de camiones están esperando a entrar, pero no entran. ¿Cómo hacemos visibilizar a la gente lo que estamos haciendo? La campaña Sanidade Galega con Palestina, ir a las farmacias, por ejemplo, una de las actividades que estamos haciendo, farmacia por farmacia, intentar visibilizar, porque hay alguna, hemos encontrado, la verdad, muy buena acogida de esa nuestra campaña de boicot a todas las actividades o todos los productos sanitarios o que venden las compañías con relación al sionismo, que tienen relaciones económicas con el sionismo, y hemos encontrado buena acogida por parte de farmacéuticas, e incluso alguna farmacia, por lo visto, solo estaba exclusivamente con productos de Teva y tal, y cuando les hemos dicho eso, que esos productos que tienen relación con el sionismo, se quedaron pasmados, como quien dice, y han hecho que van a cambiar todos los contratos con esta compañía. De feito, para aqueles que nos escoitan que poidan ter un pouco de dúbidas ou quizá de medo á hora de levar a cabo este boicot, hai que explicarlles tamén que non é algo que imagino non é moi complicado, sino que moitas veces estas compañías teñen unha influencia grande á hora de tratar co sistema sanitario español, pero existen produtos alternativos que son igual de bons, igual de fáciles de conseguir, é dicir, existen alternativas, non é que vayamos facer un boicot e quedar desatendidos en ningún tipo de producto. Por supuesto, hay muchas alternativas para, aparte de los productos. No es fácil tampoco, la verdad no es fácil, porque un paciente que está acostumbrado a tomar un cierto medicamento, pero bueno, le pido yo en mi nombre, por supuesto, pero el nombre de todos los palestinos de Gaza que están sufriendo el genocidio, todo lo que se pueda a ayudar en no comprar esos medicamentos de esas empresas farmacéuticas israelíes o pro-sionistas, pues un céntimo que no compro, entonces ese céntimo no va a ayudar no va a las arcas del sionismo, no va a hacer bombas, a crear bombas para matar a los niños palestinos, porque ahora los niños palestinos están muriendo no solo por las bombas los están matando, pero los niños palestinos ahora están muriéndose de hambre. Cada día se muere 2, 3 o 4. Ya van, desde que ha empezado el genocidio, van más de 140 niños muertos de hambre, que eso es muy triste escucharlo y muy triste verlo, porque habría que ver los padres de este niño que no saben, no pueden darle ni un trago de agua, ni un centímetro de leche materna que no hay por culpa de los genocidas de Israel. Entonces, cada producto que pueda yo cambiar que no sea del sionismo o sionista, de la empresa Teva, hay varias empresas farmacéuticas relacionadas con el sionismo, se lo agradezco a todo el mundo que participe en ese boicot. Cada vez que compre un medicamento, una pastilla, que no sea de las compañías relacionadas con el sionismo. Perdón que vou insistir un poquiño máis nesto, pero tal e como ti dis, é algo de consumo, algo que é máis do que estamos, digamos, das nosas apetencias, algo máis aló de decir, cambiar un medicamento, no, esto o fan os profesionais, xente como ti que estás levando a cabo esta campaña, eles mesmos son os que nos van dar a alternativa, é dicir, nade do que nos está vendo, que non se preocupe, é algo sinxelo, siguen estando nas mans dos profesionais, simplemente estes profesionais van dar unha alternativa. Vamos facer un exemplo un pouco naif, digamos, pero é como se ti estás acostumado a consumir Coca-Cola e unha persoa no supermercado que coñece outra marca che está recomendando algo igual de boa, Igual de boa, sabe sí. igual e que vai ter os mismos efectos. Digamos que non se teñen que preocupar de modo algún por nada disto. Ninguno, ninguno. Yo también he encontrado mucha acogida entre mis compañeros y se han sumado médicos, enfermeras, TCAIs, celadores, gente, ambulancieros de las ambulancias, de mantenimiento, de personal de mantenimiento, en Ferrol, en Cedeira, en As Pontes, en varios sitios, en toda el área, en todas las áreas sanitarias de Galicia, pues se han asumado muchos compañeros. Lo que sí que quiero llamar la atención desde de esos micrófonos, que los gerentes de área, los responsables, máximos responsables, también, como no, aunque sé que la Xunta non nos va a escoitar moito, pero le escribo, ou es nuestras intenciones también de la plataforma es pedirle al mismo Sergas también que haga un esfuerzo para condenar el genocidio del pueblo palestino y cortar todas aquellas relaciones institucionales con todas aquellas empresas que financian el genocidio de Gaza, el pueblo palestino de Gaza y Cisjordania. Hago un llamamiento desde esos micrófonos a los máximos responsables del Sergas y de la Xunta de Galicia, por supuesto, Alfonso Rueda. No creo que me escoite ou me haga moito caso, porque creo que ha recibido hace pouco a máximo responsable do Estado sionista, entonces a lo mejor Alfonso Rueda no sé si lo piensa dos veces, pero se lo agradecería también. Como no, siempre estamos, porque ahora es estar con el pueblo palestino y estar contra el genocidio del pueblo palestino es estar al lado de la humanidad, porque yo creo que ya es una cuestión humanitaria, ya no es una cuestión que es un pueblo palestino, no, es una cuestión humanitaria. Es vergonzoso asistir a lo que estamos asistiendo. día a día de muertes, de asesinatos, a un gobierno sionista genocida de Israel y nadie le puede parar los pies. Es muy triste y es fuera de lugar. No se respetan los derechos humanos, no, todo al revés, están asesinando a niños con bombas, bombas de destrucción masiva, matando gente de hambre. O sea, la hambruna en Gaza, la ONU, la Organización Mundial de las Organización de las Naciones Unidas y la OMS, la Organización Mundial de la Salud, no se atreven a parar esta hambruna, como cuando pasó con el COVID. Yo como médico, cuando fue el COVID, fue todo el mundo, todos a la una, ¿no sabes? Para parar este COVID, el COVID en el COVID-19, pero ahora con la hambruna de Gaza no hay esa posición, no hay esa posición mundial humana. Entonces, estar con el pueblo palestino es estar al lado de la humanidad. Bueno, decías que Rueda quizá non nos escoite, quizá non escoita a Xunta, pero bueno, outros tampouco quixeron escoitar e se veu, se comprobou que se o pobo sai ás rúas, se mobiliza e ten unha constancia neste obxectivo, ao final, aqueles que non queren escoitar, matan tendo que escoitar. Eso o que queremos facer con ese tipo de conversacións e con ese tipo de entrevistas é despertar a conciencia da xente, pa que a xente sale ás rúas a despertar ou facer cambiar o rumbo dos nosos políticos, esos políticos que queren ir a outro lado, mirar pa outro lado, queremos chamar a atención a todo o mundo que sale ás rúas protestando, apoyando al pueblo palestino e protestando contra el genocidio, como estamos facendo, por exemplo, coa plataforma de Ferrol con Palestina, que salimos todos os luns facer cazoladas alí no Cantón, en Ferrol, despois á Plaza de Armas, Plaza Amboaxe. A verdad, hai moi boa acollida da xente en xeral con cosas ao menos facemos o que poidamos, non? O sea, facemos o que poidamos. Sanidade Galega con Palestina, estamos facendo tamén chamamento a todos os profesionais pa que nos ayuden en eso, en parar o xenocidio de alguna maneira, porque hai moitos compañeiros de tamén Sanidade Galega con Palestina que queremos ir a axudar alí a eu como traumatólogo. A mí díxome a miña familia alí, irmáns que teño alí, máis sobriños, queren que vaya alí a operalos, pero eu se vou a mí mátame enseguida, seguramente. Entonces hai ao Estado genocida de Israel xa vemos que non deixa pasar ni ayuda humanitaria, ni personal sanitario, non deixa ni pasar nin unha gasa, ni unha compresa, ni un suero. Entonces, desde aquí tamén aproveitando falar dese tema do medicamentos e tal, a flotilla a flotilla Sumud con Gaza, esperemos que chega a Gaza, que chegue e que poida romper o bloqueo que o goberno genocida de Israel que está impoñendo sobre a poboación civil de Gaza, que son máis de 2.300.000 persoas pasando fame, pasando de todo, un xenocidio, unha devastación de Gaza, e nadie fai caso. Entonces alí hai miles e miles de palestinos, o que non morren ahora directamente das desgraciadamente, o que non morren directamente das bombas, morren por enfermedad, morren porque as lesións que teñen, como os huesos, as fracturas, inféctanse, non hai medicamentos alí, non hai antibióticos, e os que hai, pois o que dicía outro día algún, ou pouco que queda, algunos intravenosos, nos poucos hospitales que quedan, pois lle dan, pero non hai antibióticos por vía oral, como quen, como non podes, pois non podes, pero hai miles, miles de lesionados esperando o tratamento. Outro día falando, eu escoito moito a Al Jazeera, veo moito a Al Jazeera, que moitos enfermos de cáncer xa están morrendo porque non teñen tratamento, pacientes de glaucoma xa vólvense cegos porque non hai tratamento para o tratamento de glaucoma, porque non hai corriente, non hai luz, non hai gasoil para poñer, o sea, funcionar as máquinas. Alí en Gaza ahora mesmo hai moita calor, como a calor que pasamos en Madrid ou en Valencia, ao sur, as temperaturas son moi altas, entonces a xente non ten pa airearse, pa lavarse, non hai nada. Tamén estaban sufrendo moitísimo, moitísimo en enfermos de insuficiencia renal, pa facer diálisis ou hemodiálisis, tamén as máquinas, en vez de facer unha ou tres ou catro á semana, pois fan unha á semana, e se están morrendo xente diso, o mundo non fai nada pa parar esas catástrofes, ni a Xunta, ni o Sergas, ni a Organización Mundial da Salud, ni o goberno español, nadie fai nada efectivo para parar este xenocidio. Pedro Sánchez, outro día o martes aprobaron varias medidas pa falar ou pa facer embargo de armas, de venta de armas a Israel, é positivo, é boa cousa, por suposto, pero o que queremos os palestinos, eu son a voz da miña familia que están en Gaza, o que queren eles que parar o xenocidio, que lle chegue a comida, que lle deixen vivir en paz. A devastación que hai en Gaza é increíble. A devastación que está xenerando o goberno de Israel, o goberno de Netanyahu, con la ayuda incondicional de Trump é impresionante, es inimaginable. Imaginable. Alí solo hai escombros, ruínas e ruínas, e os poucos edificios que quedan levantados o están derrumbando tamén. Donde hai o edificio fai dous días tiraron como torres de 15 plantas, torres de 16 plantas, donde poden vivir 500 personas, 600 personas, e ahora non, donde va esa xente? Donde va? O Netanyahu o único que está falando sempre do holocausto judío, o holocausto nazi, pero non sei se el dáse conta ou non se dá conta que está facendo outro holocausto. Ten que ser juzgado, ten que ser juzgado, xa está sendo juzgado polo Tribunal Penal Internacional, ten que levar a súa carga, a su veredicto, su condena, el e máis os outros ministros que están facendo o holocausto, o genocidio de Gaza, xa van encima da ciudad de Gaza, da franja de Gaza, toda a franja de Gaza, o equivalente a 4 bombas atómicas, que se dice pronto. Pero o mundo tampouco di nada. O Parlamento Europeo é cómplice total dese xenocidio, é cómplice total da morte dos nenos, dos ancianos, das mulleres, as mulleres embarazadas en Gaza non teñen pa tomar o ácido fólico que necesitan pa levar ben o seu embarazo, eso es unha cousa, o ácido fólico, ni pa las anemias, pa nada, non teñen. É unha situación catastrófica humana. O mundo debe de exigir a Israel de inmediatamente parar ese xenocidio, pero non solo de palabra, como o goberno español, o que ten que facer o goberno español se quere apoiar a Gaza directamente es cortar las relaciones diplomáticas con Israel. Hará algo eso, cortar relacións? Bueno, no, ao mellor non parará o xenocidio, pero dálle un exemplo a Israel de que alguén se está movendo de verdad, pero non con medias tintas. En este eido sí que temos claro que, tal e como dis, a tarefa principal é parar este xenocidio e evitar que sigan morrendo persoas, pero non sei si tamén desde a vosa iniciativa, supoño que isto é algo tal e como ti dis, que moitas persoas, moitos médicos se están plantexando a necesidade tamén de axudar, de abrir canles, vías, para que todas esas persoas que a día de hoxe teñen situacións sanitarias moi, moi graves en Palestina, que a súa vida pende realmente dun fío donde non pode chegar ningún tipo de asistencia, si ti consideras que pode existir algún tipo de iniciativa, non sei se a nivel do Estado español, a nivel europeo, de presionar precisamente para que se poidan abrir esas canles de salvar vidas. Non sei si traendo ás persoas máis graves dun xeito efectivo, non como din eles, para intentarse tratarse en Europa, e obviamente que se garantice o seu regreso ao que é o seu fogar, ou si directamente exixindo a este ente xenocida sionista primeiro que deteña o xenocido, pero logo que abra esas vías que permita a entrada de asistencia sanitaria en Gaza. Correcto, me produce mucha tristeza escoitar esas preguntas, esas reflexións, porque teño a miña sobriña con un cáncer de útero, está esperando ser evacuada de Gaza para salir, a miña sobriña que ten 50 anos, e non hai maneira de sacarla de Gaza. Bueno, a miña sobriña como miles e miles de lesionados, pero non hai maneira, non hai. He intentado, contactei coa embaixada de España en Madrid, de embaixada española en Jerusalén, sabes como me contestaron? Que solo se pode traer aquí si es tu hermano o. a túa nai ou directas, pero sobriños ou primos, nada, cero. E aínda así non se pode sacar a nadie. Falei coa Cruz Roja, chamei a Cruz Roja, dixe, non sos a Cruz Roja Internacional, chamei a Suiza para a ver si podemos algún salvoconducto. Dixe, non, a Cruz Roja non temos competencias en territorios ocupados, alí non manda nada. O sea, o que manda alí é o goberno genocida de Israel, o goberno Netanyahu, genocida de Netanyahu de Israel, e co beneplácito, con el apoio incondicional de la administración americana de Trump. O sea, eles están vindo a masacres, bueno, están vendo, están provocando, están facendo masacres, pero non deixan pasar a nadie. Hai moitos médicos compañeiros que están dispostos a ir mañá, como a flotilla de Libertad, a flotilla Sumud, a flotilla, queren entrar, pero o goberno de Israel non deixa, non sabe, non deixa. Eu penso que, como dicía outro día un presidente de Irlanda, a única maneira de entrar alí é a vía militar, porque xa non queda ningunha vía pacífica pa obligar a Israel a deixar pasar a ayuda humanitaria. O presidente de Irlanda dixo que o único é unha coalición internacional militar a obligar a Israel. Non hai maneira, porque por las buenas non parece. A mí, meus compañeiros médicos, moitos médicos compañeiros están dispostos seguramente a ir a ayudar a Gaza, pero non deixan tampouco, non deixan ni pasar. Temos que recordar aquí todo el personal médico asesinado por Israel, todo el personal médico, enfermeiras, TCAIs, xornalistas que tamén han asesinado, xa van máis de 250 xornalistas. Israel está cometendo o xenocidio, está cometiendo crímenes contra la humanidade, lesa humanidade, non deixa pasar a xornalistas, non queren que o mundo vexa seus crímenes, aínda o que vemos pouco, non sabe, o que vemos é pouco. Habría que deixar pasar a esos xornalistas internacionales pa deixar ver, pa que o mundo vexa os crímenes reales do Estado genocida de Israel. Pero aínda así tapan esos crímenes, intentan taparlo. Pa historia non lle va a perdoar. E de feito tamén lembrar que isto non é algo que suceda dende este outubro, senón que continuamente nos territorios ocupados o ente xenocida pon trabas para todos aqueles que precisan tratamentos. Isto é algo que se leva facendo desde o primeiro día da ocupación, que non empezou en outubro. Son moitas as persoas que perdían a súa vida nos checkpoints, no camiño aos sitios onde tiñan que ser tratados, e que isto é unha política xenocida que se estaba levando xa ao longo do tempo. Ahora o que estamos a contemplar é unha aceleración da política que sempre tivo este ente. Israel nunca foi diferente ao que estamos vendo, simplemente ahora a barbarie acelérase e se amosa ao mundo ca súa verdadeira cara. Desde logo, sí, desde logo. E eso non empezou do 7 de outubro. O 7 de outubro foi a explosión da cárcel ao aire libre de 2.300.000 persoas palestinas que estaban nesa presión por parte do exército judío sionista de Israel, por lo goberno de Netanyahu. Levaban alí en este territorio en Gaza, na franxa de Gaza, levaban máis de 17 anos bajo bloqueo, porque desde que Hamás, el movimiento de resistencia islámica, ganou as eleccións, Jamás foi un movimiento que ganou as eleccións democráticamente, que gobernou Gaza durante 16 años. Pero os 16 anos estos estaban bajo bloqueo. Mar, tierra, mar e aire. A franxa de Gaza, o que di, non salía. A xente que quería salir para tratarse fora de Gaza non deixaban, teñen que pasar estrictamente bajo o control de Israel. Non pasaba a comida suficiente, tiñan que pasar as comidas que deixaba Israel pasar. Arreglábanse como poidan, non? A súa vida durante 16 años. Hai moita xente o que fixeron o 17 de octubre, xente que nunca habían salido de Gaza. Entonces, o que fixeron unha explosión, o que dicía Norman Finkelstein, un profesor universitario xudeu,. que vive en Estados Unidos, que foi encarcelado por defender a causa palestina a los palestinos, dixo que a súa nai e os seus avós foron tamén estuveron detidos nos campos de concentración nazi, o que dixo Norman Finkelstein, se pode ver a xente o que quere leelo ou escoitalo, que está alí por nas redes, que dicía que meus pais estarían encantados de la vida o que fixeron os palestinos o 7 de octubre, porque foron a romper este bloqueo, ese bloqueo que levaban 16 anos sometidos ao que fixeron o sionismo internacional, o goberno de Netanyahu. Tamén hai que recordar aquí a xente o monopolio, o que falamos, o monopolio de sionismo sobre os medios de comunicación. A televisión galega, digo, a televisión española, perdón, a televisión española sigue diciendo en sus telediarios, en sus escrituras, en sus títulos, a guerra de Gaza. Non é unha guerra, é un xenocidio. Hai que insistir en eso. Os medios de comunicación manipulan a información en ese sentido. Sempre as incursións do exército de Israel en Gaza non é unha incursión, son genocidas, son terroristas, son asesinos, son asesinos. Entonces, a manipulación da información é total. Por que quero dicir eso? Porque antes do 7 de outubro, en Cisjordania, había un barrio que se llama el barrio de Sheikh Jarrah, levaban meses e meses e meses os colonos xudeus expulsando a los palestinos de sus propias casas, de seus propios barrios, de sus propias casas, sacarlos á forza diciendo que esas terras ou esa casa é nosa, nos la dio Dios porque nosotros somos o pueblo elegido. Así pasaban meses e meses antes do 7 de outubro, o sea, polo febreiro do 23. Pero estas noticias non saen a medios de comunicación habituais, non son o 7 de outubro, son outras cousas, non sabes? Entonces, eso non sale da... Entonces, era unha, quero dicir, esas provocacións dos colonos xudeus en Cisjordania, en Jerusalén, casualmente, concretamente, e esos tamén son outros crímenes de guerra, crímenes contra la humanidade, contra os civis palestinos en Cisjordania, en Cisjordania. E os de Hamas se sentían como pa defender aos palestinos de Cisjordania, que Mahmoud Abbas, la autoridade palestina, non proteja a nada de los palestinos de Cisjordania ao revés. Despois hai outro acontecemento que pasou en Cisjordania, se llama Hawara, una aldea, Hawara, se llama Hawara, que los colonos judíos prendieron fuego contra a xente que vivía nese fuego e queimaron familias enteiras dentro das súas casas, familias vivas, o sea, xente viva de noite, e foron queimados en o febreiro do 23. Eso non sae a medios de comunicación, eso non é ao 7 de outubro, non sabe? O 7 de outubro o que queren o monopolio, os sionistas, sale aos medios de comunicación en todos os medios de comunicación, entonces xa é o desastre. Pero se é unha cousa, un atentado contra los palestinos, eso non é un desastre. Si os colonos judíos que están protegidos por el ministro de Seguridad de Israel, el Itamar Ben-Gvir y Smotrich, esos dos, Smotrich es el de finanzas, entonces, eles arman aos colonos judíos con metralletas e todo pa matar a los palestinos. Eso pa eles, si un colono judío mata a un palestino non é un crimen. Pero si un palestino deféndese contra a forza ocupante que é Israel, a forza ocupante que é Israel, eso é un crimen. Claro, eso xa o 7 de outubro. Entonces aquí, no sea, todo eso o que vende o monopolio do sionismo os medios de comunicación. Todas as palabras, cada letra, miden si ti defendes os palestinos, eres terrorista. Pero si tú defendes a Israel, sí, todo es mi amigo. Entonces o monopolio é total da maneira de transmitir a información. De feito, son poucas as voces que se atreven, digamos, dende o xornalismo ou mesmo dende a academia, a rachar con ese bloqueo, a rachar con ese modo imposto polo sionista. Ti traes hoxe precisamente un deses autores que se atreve a rachar co monopolio cun título que eu penso que é moi recomendable para todos aqueles que nos estedes a escoitar. Realmente é un autor moi recomendable, ten numerosos libros que que son realmente interesantes, que tratan diferentes facetas da ocupación sionista de Palestina. Neste caso, non sei se nos podes explicar un pouquiño o porqué de ter este libro hoxe aquí. Porque un libro moi bueno, moi bueno, moi recomendable para ler. É un libro que resume o que pasou en Palestina desde que empezou desde o primeiro congreso sionista mundial en Basilea de 1897, explica como pasou a Nakba, como que pasou o genocidio do pueblo palestino no ano 48 e todas as masacres que han pasado contra el pueblo palestino en Palestina, a manos de los sionistas. Ese es un escritor, chámase Ilan Pappé, un xudeu que se autodefine como palestino, foi perseguido era profesor de la Universidad de Haifa, pero tuvo que emigrar al Reino Unido porque estaba perseguido por los sionistas, un pouco máis e lo matan, porque revelou datos fehacientes de como empezou hasta desde Ben Gurión, desde que empezou o Estado sionista de Israel hasta casi la actualidad. Entonces, él sempre dicía que podíamos vivir os dous pueblos xuntos como antes do sionismo. El é antisionista de feito, crearon unha plataforma, chámase Xudeos Antisionistas a nivel europeo, están en contra do que está facendo o Estado de Israel. Eles non reconocen ao Estado de Israel como tal, reconocen que é Palestina e que no. Entonces aquí hai en la parte tiene unha parte que se chámase cronología de fechas clave, fai moi ben o que aquí por exemplo podo ler que no 1882 pon que hai 25.000 inmigrantes judíos se instalan en Palestina, la maioría procedentes de Europa Oriental. E así varias fechas donde, por exemplo, no ano 1904 a 1914, 40.000 inmigrantes sionistas llegan a Palestina. Los judíos constituyen ahora el 6%, el 6% del total de la población israelí. Despois, no ano 1919, 1933, pon, hai unha fecha clave, que es 35.000 sionistas emigran a Palestina. Los judíos constituyen ahora el 12% del total de la población e poseen, a escoitar ben, o 30% da terra de Palestina. Entonces escribe, es muy bueno ese libro, entonces escribe varias fechas y varios acontecimientos como descubriendo cómo fueron os sionistas, cómo fueron chegando a Palestina, ocupando Palestina, como hasta a actualidade, e apropiándose do que é Palestina. Entonces, el é moi bueno este libro, porque descubre cómo os sionistas, cando se reunieron en Basilea en 1897, cómo decidieron crear un hogar nacional judío en Palestina. E como puxeron la ruta, la hoja de ruta de cómo crear el Estado actual, que es el Estado de Israel. El ente de Israel, lo que hablamos antes, que fue creado por la ONU. No existía el pueblo el Estado de Israel no existía. Entonces, había como 10 opciones para crear el Estado de Israel, el Estado, el hogar nacional de los judíos. Uno de ellos era en Guinea, otro en la Patagonia, en la Argentina, donde está Milei ahora. Podían ir ahí a Milei, Milei tamén es otro sionista, como Bolsonaro en Brasil. De feito, teñen moita implicación aínda a día de hoxe en Argentina, sigue sendo esa segunda opción que nunca remataron de... Sí. El padre del sionismo era el Theodor Herzl, que foi o que dixo que Israel, o sea, Palestina, ten que ser donde que ten que crearse o Estado xudeo. Despois veo no ano 1917 la declaración de Balfour, la declaración de Balfour, que foi o ministro de Exteriores de Reino Unido, que fixo a promesa antes da Primeira ou Segunda Guerra Mundial, antes do Holocausto nazi en Alemania, xa antes, porque eles sempre están cos sionistas, sempre que están con pretexto que Israel foi creada a raíz do holocausto nazi, eso es mentira. Por eso che digo, Israel está hecho mentira encima de outra mentira, e incluso en cadáver sobre los cadáveres de los palestinos está feito o Estado de Israel. De feito, un pequeno inciso, algo que sempre me gusta resaltar cando falamos destas cousas tamén son os acordos da Baraca, que son acordos precisamente entre o sionismo e o goberno nazi, que son acordos para intentar crear o Estado sionista en terra palestina. En terra palestina, É dicir, sí. Eles sempre reivindican o Holocausto, o que non falan tanto é que tiveron acordos políticos e relacións políticas ca Alemaña nazi. Cos nazis, sí, cos nazis. De feito, hai líderes sionistas que mesmo cando se lles pedía que a principal actuación que tiña que ter o sionismo durante a Segunda Guerra Mundial era atender e parar o xenocidio nazi, eles dicían que non, que o seu principal obxectivo era crear un Israel na terra palestina e que incluso a actuación do goberno alemán, é dicir, ese xenocidio, lles podía favorecer porque facía que moitos dos xudeus de Europa se quixeran ir a Palestina. É dicir, esta é a historia que nos ocultan durante tanto tempo. Sí, o que estamos falando, a manipulación da información. Desde logo, o que digo é os que queremos saber a información verdadeira búscase ahora, no? Pero os que quedan os medios de comunicación oficiales da ahora é que se non buscas información, cámbiache a cabeza, cómoche o coco, como quen di, lávache, hai un lavado de cerebro total. Entonces temos que ser conscientes os que sabemos de non quedar coa información que nos dá os medios de comunicación oficiales. Temos que buscar a verdad, temos que buscar a realidad. Ese non é un conflicto, ese Israel es unha fuerza ocupante. O que é fuerza ocupante? O ocupado, que nosotros os palestinos temos todo o dereito do mundo de luchar contra a fuerza ocupante con todos os medios que temos ao alcance. Da igual a maneira, porque temos que buscar luchar por nosos dereitos, por nosas terras, por nosas casas, non sabe? Entonces, as convencións internacionais nos dan o dereito de luchar por nosos dereitos. Como todos os pobres libres, temos que ser libres e vivir en paz en nosa terra. E nadie ten dereito a quitarche a túa terra ou a miña terra. Nadie ten dereito a quitarche a túa casa, a derrumbarte, a quitarte a salud, a matar. Nadie ten dereito a eso. Nosotros o que queremos, os palestinos, é vivir en paz en nosa terra. Sen dúbida. Non sei se Miguel ten a alguén na canle de YouTube, se alguén na sala quere facer algunha pregunta, algún aporte, pois tedes agora a oportunidade e os micros abertos. Pois imos ver, pois temos aquí bastantes comentarios no día de hoxe, eh? Temos un comentario de Javier Calvo, buenas tardes e que viva Palestina libre. Mari Morado, grazas polo acto, temos que berrar máis forte e non deixar que se repita. Temos a Mari Morado tamén, temos que coñecer que o enemigo creou no capital e os sionistas, jamás o enemigo é a avaricia para desposeer os pobres. Temos a César Sabín, que nos di dende logo, os gobernos do mundo non teñen vergoña, o pobo en todo o mundo en manifestacións grazas a quen gobernan os países. Ben, entendo que está felicitando as mobilizacións antisionistas a prol do fin do xenocidio. No Antigo Testamento temos outra vez a Mari Morado, tamén se fala do ángel exterminador, do anxo exterminador, que acabaría cos primoxénitos de Exipto. O triste é que quedáramos calados, incluídas as Nacións Unidas e os xefes de goberno mundiais. Nada se poderá facer se os que teñen o poder non se manifestan e moito menos se Estados Unidos está interesado neste xenocidio e en habitar Gaza e Cisxordania. Temos tamén, acaba de chegar agora, Manuel de la Fuente, gustoume moito este acto, onde se mostra Palestina libre e, bueno, quizá algunha outra intervención máis, porque hai unha persoa que está dicindo unha pregunta, pois esperemos a que chegue a pregunta. Non sei se alguén na sala quere facer algunha intervención. Mira, Víctor, espera un momentiño. Toma. Eu simplemente pois bueno, preguntarche un pouco sobre o papel dos países árabes tamén neste conflicto, no? Penso que tamén é importante. Uh -huh. E si tamén si crees que desde dentro do propio Israel pode, pois, está habendo, bueno, pequenos movimentos de oposición, si crees que eso pode callar e convertirse en algo pois moito máis forte para que poda, pois bueno, facerlle frente ao goberno israelí. Uh -huh. Bueno, desde dos preguntas, ¿no? Os países árabes ou o que pasa dentro de Israel. Desde os países árabes, xa veis que non temos ningunha esperanza por ninguno dos países árabes. Gobernos, os gobernos, sempre temos que diferenciar gobernos que co pobo. Os gobernos árabes, salvo Yemen e salvo Irán, son todos los gobiernos son sionistas, se han abrazado al sionismo. Incluso moitos países árabes ten relacións co goberno genocida de Israel desde Marruecos, son dictaduras todos, hasta non nadie fai nada. Nosotros hemos perdido la esperanza, desde logo, de todos. Desde o presidente de Egipto tamén, o rei de Jordania, son todos chámolle colaboradores do sionismo, si non son sionistas igual, non sabe? O goberno actual de Líbano tamén, outro sionista. O goberno igual, actual de Siria, igual, sionista. Entonces, abrázanse do sionismo. Gobernos de Irak, todos, los gobiernos de Arabia Saudí, xa ves o último o goberno de Qatar, o goberno do Qatar, o mediador das conversacións entre Hamás e Israel, pois ni máis ni menos que regala a Trump un aviones, millóns e millóns de dólares pa Trump, el Salvador, o que defínese, autodefínese do Salvador de Israel, Trump defínese así, así mesmo, o salvador do pobo de Israel, pois Qatar pois lle regala os millóns de dólares e mentras tanto o pobo palestino está sometido a un genocidio por parte de Israel, os países árabes cero, non esperamos nada. Marruecos é unha base americana, Marruecos ten relacións diplomáticas e comerciales e militares con Israel. Túnez, todos os países non son todas palabras vacías. Tamén eu reconozco que son países débiles, por suposto, non sabes? Aparte de son dictadores, o pobo sale nas calles tamén a favor do pobo palestino contra o xenocidio, pero nos países árabes mátanche á volta da esquina e non se entera nadie de ti logo. Así que son sí. Por parte de por dentro, en Israel, o que es Israel en sí, hay movimiento anti el gobierno actual de Israel, anti el gobierno de ultraderecha, anti Ben Gvir, ante Smotrich, ante Netanyahu, pero tampouco son capaces de modificar, non? O sea, o que che dicía antes, ou por exemplo, fai pouco tamén hai un grupo de reservistas, soldados xudeus reservistas que se negaron a ir ou se negan a ir ao xenocidio, se negan a alistarse co exército. O movimento é positivo, desde logo. Sempre hai xente boa, pero son minoría e non son capaces de cambiar o sea, a situación actual en Israel, por suposto, deste goberno xenocida de Israel. O que sí que temos, ao revés, temos esos colonos xudeus que están armados hasta os dentes, que lles arma este Ben Gvir Smotrich para atacar tamén aos os palestinos en Cisjordania, en Tulkarem, en Ramallah, en Nablusa, están todos os días con matanzas e matanzas e matanzas e non lle dá aquí cobertura, non hai medios de comunicación que dan cobertura, pero o xenocidio en Cisjordania tamén existe. As matanzas diarias. Os colonos xudeus queiman as propiedades dos palestinos, as colonias judías, os asentamientos judíos que están implantando en Cisjordania non deixan pasar os palestinos ás súas propiedades. Por exemplo, esta mañá veo un reportaxe de agricultores palestinos que pa ir a los viñedos non lle deixan pasar os colonos. Estropéase as uvas, que púdrese porque non poden chegar, porque se chegan os colonos e les disparan as terras delas, unha maneira de expropiar os terreos. Dentro do Parlamento israelí hai moitos, hai varios diputados israelíes en contra de Netanyahu, le llaman de todo, el demonio, le llaman enfermo mental, lle chaman de todo, pero non poden facer, non? O sea, o que dicía antes, o de la aldea Al-Jawara, donde queimaron os colonos xudeus, queimaron nenos e familias palestinas vivos dentro de súas casas, foi denunciado dentro do goberno, dentro do Knesset, do Parlamento. Israelí foron denunciados por ese diputado izquierdista, por lo visto, denunciou iso, pero non minoría, non? O sea, hai movimientos, pero poucos. Non sei, Miguel, si remataron de decidirse en facer esa pregunta. Sí, un segundiño que miramos a ver. Bueno, temos nada máis. Temos un comentario de Ofelia Martínez Martínez. Palestina vencerá, seguiremos na loita. Pois un bo comentario para finalizar esta entrevista, pero antes gustaríame preguntarche os proxectos que tedes por diante, tanto dende a plataforma, dende todo este movimento de solidaridade na Galiza con Palestina. Non sei, bueno, sei, pero digamos á cámara os plans que hai. Os plans que hai que se vayan sumando máis compañeiros, médicos, enfermeiras, todo o personal sanitario do Sergas, intentar de alguna maneira presionando o goberno español ou aquí a nivel de galego, e sumando os demais a nivel nacional para el xenocidio, chegar a axuda ao pobo palestino. O noso objetivo fundamental é parar o xenocidio, por suposto. Se podemos chegarlles a ayudarles directamente a ir a Gaza algunos voluntarios, compañeiros médicos que hainos bastantes, pois echarles unha mano. Se acaso tamén os que poden salir de Gaza, si se abriera un corredor humanitario pa que salga os pacientes ou enfermos, tamén tratarlos de alguna maneira. O caso da miña sobriña, o caso de algúns compañeros, un veciño tamén pedeume porque a súa muller tamén ten un cáncer de tiroides e non hai maneira de sacarlos, eu non podo tampouco, entonces te encontras así como unha situación en potencia funcional, e impotente total de que non podes. E pois eso, o obxectivo noso é visibilizar eso para todas las áreas sanitarias de Galicia e se podemos extenderlo a nivel nacional para parar ese xenocidio. Pois sin dúbida esa é unha tarefa que temos por diante non quixera tampouco rematar a entrevista de hoxe sin agradecer a todos aqueles que vos manifestástedes para parar esta volta ciclista, para mostrar a solidaridade con Palestina, por ser exemplo do que é o pobo galego, o sea que agradecervos tamén a todos vos a vosa mobilización, a vosa solidaridade e obviamente tamén agradecerche que nos dedicaras o teu tempo, agradecerche esta plataforma, todo o traballo que estades a facer, en definitiva a todos aqueles que amosan que sigue existindo humanidade na Galiza, tamén no mundo, e que si queremos seguir presionando, facendo que aqueles que non queiran escoitar teñan a obriga de escoitarnos, especialmente que teñan a obriga de deter este xenocidio. Obrigado. Obrigado pola invitación. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Gracias desde la voz de todos los gazatíes y de los palestinos. Gracias a Filespín a invitarnos a falar aquí, un portavoz de Palestina. Muchas gracias. É a vosa casa. Obrigado. Muchas gracias. Moi ben, pois moitas grazas, Amir, e ata sempre Palestina vencerá. Palestina vencerá. Viva Palestina. Viva. Paremos el xenocidio de Gaza. Paremos o xenocidio. Paremos.